Dia 1. Você acorda no chão da estepe dos mamutes, Vale do Rio Ros, Ucrânia, 18.000 a.C. Lá fora estão menos 25 graus. Não é metáfora. É a temperatura media de janeiro no máximo glacial, a fase máis fría da última era do gelo. A planície se estende até onde a vista alcanza, plana, cinza, sen unha única árbore. Non há florestas, non há madeira. Há grama seca, vento e ossos, millóns de ossos. Você é un homem de cerca de 28 anos, embora nese mundo iso já conte como adulto de meia idade. O grupo ao cual pertence ten umas 25 persoas. Há crianças, há velhos, há mulleres con bebés amarrados ao corpo con tiras de couro. Vocês pasaron semanas viajando atrás das manadas de mamutes pela estepe. Agora paran, aquí, nesa curva do río. Porque aquí há o que precisan, osos enormes, secos, espallados en ravinas e margens do Ros. Os restos de mamutes que morreran sozinhos, de vellos, de fome, do que for. Non cazaran todos. A maioría simplemente estaba lá, esperando. O cheiro chega antes de cualquier coisa. Gordura vella, terra congelada, a fumaza ranzosa da fogueira que já arde há 3 días con costelas de rena como combustível. Você se levanta. O frío bate no rosto como unha parede, ten traballo pela frente, día 2. Non há café da mañá no sentido que você coñece. Há un pedazo de carne de mamute meio congelada que alguén aquece sobre ossos en brasa. Sen sal, sen tempero, sen panela. Há carne direto no fogo, queimada por fora e aínda gelada por dentro, e você come de pé porque sentar na neve por máis de un minuto comeza a ser un problema. Come rápido. Todo mundo come rápido. As fogueiras de Mezhyrich non queiman madeira, queiman oso. Non porque gosten do cheiro, e non gostan. Mas porque non há árbores en 200 quilómetros ao redor. O oso arde máis devagar que a madeira, a temperatura máis alta, e deixa unha cinza densa e gordurosa que conserva o calor por horas. Cuando o fogo baixa, você joga máis pelve, máis costelas, máis fragmentos do que sobrou da última cazada. A cinza acumulada nas lareiras de Mezhyrich quase non tiña carvão vegetal, só oso calcinado. Os arqueólogos confirmaron iso camada por camada. Descubriran por necesidade como quase tudo que facen. Come de pé, non há mesas. Cranios de mamute serven ás veces de asento, ás veces de superficie de traballo. Tres mulleres do grupo procesan couros con raspadores de sílex. As crianzas procuran nódulos de pederneira no leito do río, porque as pontas de lanza fican cegas e precisan ser repostas. Cada mañá comeza igual: comer, afiar ferramentas, sair en busca de material de construción. Hoje toca arrastar mandíbulas. Unha mandíbula de mamute adulto pesa entre 30 e 45 kilos. Non é unha pesa que se carrega sociño. Vocês vão en duplas, ás veces en grupos de tres, arrastando os osos pela neve desde a ravina até o local de construción. A distancia varia, ás veces son 200 metros, ás veces son 3 quilómetros. Os arqueólogos que escavaron Mezhyrich calcularon que os osos de pelo menos 95 mamutes diferentes acabaron nas cuatro cabanas do acampamento. 95 animais, cada un con centenas de kilos de esqueleto espallados pela estepe. Alguén teve que ir buscar todos eles. Día 3. A cabana que están construindo ten un deseño que você ve desde crianza. Seu pai a construiu, e o pai do seu pai, e non se sabe cuántas gerações antes. Non está escrito en lugar nenhum. Non há plantas. Está na memoria dos máis velhos e na forma como você observa o que eles facen. O sistema funciona así: primeiro, o alicerce. Cerca de 20 cráneos de mamute son colocados en círculo, con os fociños voltados para abaixo, enterrados no chão congelado para que non se mexan. Cada cráneo pesa entre 100 e 150 kilos. Se posicionan de joelhos, con o peito contra o oso, empurrando con todo o peso do corpo. Cuando un fica ben encaixado, ninguén o move. Ese é o chão, a base, o ponto de ancoraxe de tudo o máis. Sobre os cráneos, pelves. 20 pelves de mamute empilladas como tijolos irregulares que só se encaixan se orientados correctamente. Por cima, 10 fémures fincados verticalmente no chan congelado, que funcionan como pilares. Entre os pilares, 95 mandíbulas empilladas con o queixo voltado para baixo, unha sobre a outra, formando unha parede densa e compacta, sen unha única fresta entre elas. O vento non pasa, o frío aínda está lá, mas xa non corta. O teto é a parte máis difícil. Omóplatas planas funcionando como tellas, costelas curvas cruzadas en arco, e por cima 35 presas curvas que funcionan como vigas principais. Sobre as presas, couros de rena costurados entre sí con fío de tendán, e por cima torrões de grama congelada como isolante. As presas non son ornamentais, son a estrutura que segura os couros contra o vento. Sen elas, o teto voa na primeira tempestade. Você sabe diso porque viu cuando crianza. Unha noite de novembro, vento forte, e. É a cabana do velho Ked sem as presas bem fixadas. Você sabe. O diâmetro interno da cabana terminada será de 4 a 6 metros, uns 20 metros quadrados. Para seis pessoas, talvez sete. Não é espaçoso, é suficiente. Dia 4. No terceiro dia de construção, o grupo canta. Não é uma apresentação, é funcional. O ritmo ajuda a coordenar o arrasto dos ossos pesados. As músicas mais antigas que você conhece são as que marcan o passo quando é preciso mover um fêmur de 80 quilos entre quatro pessoas. A linha entre trabalho e ritual é tênue aqui. Você também não pergunta onde exatamente ela está. À tarde, quando a luz cai e já não dá para trabalhar direito, alguém pega o tambor. É um crânio de mamute com a cavidade de ressonância intacta, golpeado com um fêmur de veado. Os arqueólogos encontraram um em Mezhyrich. 18.000 anos depois, ainda era reconhecível como instrumento de percussão. Você não sabe o nome da música que tocam. Não há nomes. Há ritmo, há voz, há o repique do osso contra o osso no interior da cabana a meio construir enquanto o vento assobia lá fora a menos 25. Não há história oral que você saiba que vá sobreviver. Não há escrita. Mas também não há como saber se o que você canta esta noite alguém vai cantar daqui a 500 anos. Existe uma chance de que sim. Também existe uma chance de que o seu grupo sexa o último do seu linhame. Você não pensa nisso, mas sabe. Há um homem no grupo que todos chamam de o velho, mesmo que tenha talvez 45 anos. É ele que sabe onde há ossos. É ele que lembra o caminho até a ravina onde os mamutes vão morrer no inverno, atraídos por não se sabe o quê. Ele diz que os ossos estão lá desde antes de a mãe dele nascer. Diz que há o suficiente para construir mais 10 cabanas. Você não questiona. As listas que importam ele guarda na cabeça. Dia 5. Não há economia de troca no sentido que você conhece. Não há moeda, não há mercado, não há preço. Mas há uma economia. É a economia de quem carrega mais, quem arrasta mais ossos, quem passa mais tempo lascando sílex para as pontas de lança. Quem acorda mais cedo para avivar o fogo. A dívida social é invisível, mas todo mundo a carrega na cabeça. Quem não fez a sua parte nessa semana sabe disso. Os outros também sabem. Ninguém fala nada. Por enquanto, as presas são a peça mais valiosa. Uma presa de mamute adulto pode medir 3 metros e pesar mais de 60 quilos. Serve para a estrutura do teto, mas também para esculpir. De presas se fazem contas para colares, figuras entalhadas e agulhas. As agulhas são o que há de mais sofisticado que vocês fabricam. Uma agulha de osso bem polida, afiada com uma pedra de grão fino durante horas, costura couros com uma precisão que não vai melhorar na Europa até a chegada do aço daqui a 14.000 anos. A agulha de osso de Mezhyrich e a agulha de aço do século XIX fazem exatamente a mesma função. Só que uma leva 3 horas para ser feita e a outra sai de uma fábrica em Manchester. As duas coisas são verdade. Os arqueólogos encontraron agulhas de osso em Mezhyrich junto ás lareiras, junto a raspadores de sílex e pontas de lanza. Alguém ficou costurando perto do fogo há 18.000 anos enquanto outro preparaba a caçada do día seguinte. A cena doméstica mais básica que existe, executada com a tecnología mais avançada disponível naquele momento. Não é primitivo, é diferente. Día 6, há uma criança no grupo. Tem talvez 7 anos. Não tem nome que você consiga pronunciar com as suas cordas vocais modernas. Mas você a reconhece pela forma como sempre carrega uma presa pequena, quebrada, que encontrou na ravina no primeiro día. Não serve para construir, serve para brincar. Ela passou 3 dias batendo com ela no chão, tentando fazer alguma coisa. Ninguém sabe o que, ela também não. Em algum momento do quarto día de traballo, enquanto arrastam o penúltimo cráneo para o alicerce, a criança cai. Não é uma queda grave, mas em 18.000 antes de Cristo, com menos 25 graus e a 200 quilómetros do grupo de caçadores mais próximo, não há queda que não seja potencialmente grave. A criança torce o tornozelo. Não consegue andar direito. Não consegue carregar ossos. Não consegue fazer nada útil por uma semana. Ninguém a abandona. Isso precisa ficar claro. Ninguém nesse grupo de 25 pessoas cogita sequer essa posibilidade. A criança come, a criança dorme perto do fogo, a criança continua com sua presa quebrada enquanto os adultos trabalham. Mas o grupo carrega parte dela. E a dele também, é o que fazem, sempre foi así. O que ninguém diz, o que ninguém tem palavras para te dizer no ano 18.000 até Cristo, é isto. A cabana que estão construindo é a estrutura mais sofisticada do mundo conhecido neste momento. Não há nada parecido em lugar nenhum no planeta. Não há Egito, não há Roma, não há Mesopotâmia. Há estepe, Há mamutes. E há 25 pessoas que descobriram como transformar os ossos dos maiores animais da terra em arquitetura que resiste a nevasca de menos 40 graus. A estrutura que vocês erguem nessa semana no Vale do Ross ficará em uso, de forma intermitente, pelos próximos 429 anos. Os arqueólogos vão saber disso em 2025, quando datarem os ossos de pequenos mamíferos encontrados nas camadas culturais com carbono 14 de precisão. Você nunca vai saber. Mas constrói do mesmo jeito. Não há arquitetos contratados. Não há engenheiros com diploma. Há memória, há experiencia transmitida de corpo a corpo ao longo de gerações. E há a capacidade de ver num fémur de 3 metros un pilar, numa mandíbula empilhada uma parede, numa presa curva uma viga. Iso ninguén ensina en sala de aula. Ou ensina, só que a sala é a estepe, a proba é sobreviver ao inverno. Día 7. A cabana está pronta. Levaron 6 días. Nese tempo você arrastou talvez 4000 quilos de osso pela neve. Suas mãos sangram en dois lugares onde o osso áspero cortou a través das luvas de couro. Há uma mancha de gordura de mamute no seu casaco que não vai sair nunca. Mas iso não é problema porque o casaco é o mesmo que você usa há 3 invernos e nunca lavou. Todos entran. O calor da lareira central, alimentada com pelves e costelas em brasa, leva a temperatura interna a uns 15 graus positivos. Lá fora aínda están menos 25. A diferenza entre dentro e fora é de 40 graus. Só oso, couro e fogo. Sen argamasa, sen pregos, sen nada que non estivese disponível na paisaxe nun raio de 3 quilómetros. Não há celebración, não há cerimonia de inauguración. Alguén aquece carne, alguén dorme. O vello examina o alicerce de cráneos, dá un chute nun deles para verificar se está firme, acena com a cabeza. É iso, traballo ben feito, não há máis nada. Você é teletransportado de volta. 18.000 anos depois, os arqueólogos vão encontrar os cuatro círculos de ossos em Mezhyrich e vão debater por décadas se eran habitações permanentes, depósitos ou monumentos rituais. A resposta, segundo os dados máis recentes publicados en 2025, é que probablemente eran as tres coisas ao mesmo tempo, usadas en visitas breves e repetidas durante talvez 429 anos. Uma estrutura erguida por pessoas sen escrita, sen metal, sen animais de carga, sen nenhuma das ferramentas que você asocia á palabra construción e que continuou en uso por quase meio milenio. Não tiñan madeira. Tamén non precisaron. Non tiñan pedra. Tamén non precisaron. Tiñan mamutes mortos, tiñan frío extremo e tiñan a memoria colectiva de alguén que un día olhou para un cráneo de 150 kilos e pensou: iso pode ser o chão. Você dá suas costas, suas mãos, suas semanas. Recebe calor, pertencimento e a posibilidade de sobreviver a un inverno que mataría cualquier persoa moderna en menos de 2 días sen roupa adecuada. Non é un mau negocio. Só que ninguén te preguntou se quería facer iso.